masaxe terapéutico e intrusismo. A proliferación de centros e profesionais non sanitarios autodenominados quiromasasistas ou quiroprácticos que ofertan o tratamento de patoloxías e lesións a través de técnicas como o masaxe terapéutico, entre outras, constitúe un gran risco para a saúde pública. Estes pseudoprofesionais, formados mediante cursos que carecen de validez académica, poden comprometer gravemente a saúde dos pacientes ao aplicar técnicas con efectos contraproducentes. Ademais, a maioría destas persoas non teñen contratada ningunha póliza de responsabilidade civil, polo que o paciente pode verse desamparado no suposto de reclamación ou conflito. O masaxista ou quiromasasista non constitúe unha profesión sanitaria regrada no noso país. A masaxe utilizada como lecer, relax ou con fins estéticos pode ser aplicado por profesionais non sanitarios sempre e cando non se usen para o tratamento de lesións ou patoloxías. Outras denominacións como quiropráctico ou osteópata tamén xeran confusión. A quiropráctica e osteopatía en España forman parte das competencias do fisioterapeuta, non existindo de por sí como profesións sanitarias autónomas. O fisioterapeuta é o único profesional sanitario de formación universitaria regrada e con competencias amparadas por lei, habilitado para o tratamento de patoloxías mediante a aplicación de axentes físicos e técnicas como son o masaxe ou o movemento con fins terapéuticos ou preventivos. Ademais, conta coa regulación dun colexio profesional e cobertura de responsabilidade civil. Non se arrisque, exisa sempre ser tratado por un fisioterapeuta colexiado e en centros sanitarios autorizados pola Consellería de Sanidade. A saúde é algo demasiado valioso para deixala en mans de calqueira.